Mirou a muller, miroume a min e non dixo palabra. Sabíao, repetiu mirando ao home. Que pasa? Preguntou el por fin. Soña, afirmou a muller sinalándome. Ah, restou importancia ao home e volviu para dentro. Bueno, el non lle dá importancia porque tamén soña, pero eu sabíao, noteicho en canto entraches. Pero non te me fas coñecida? Non ves moito por aquí, non si? Preguntou. Antes aínda viña, pero xa hai, dixen. A muller miroume dun xeito raro. Antes, cando? Preguntou seria. É unha historia un pouco longa, precisaba de alguén a quen facerlle unhas preguntas. Que preguntas? Interrogou seria. Antes, hai uns 30 anos, cando viña por aquí, a muller sorprendíase cada vez máis. Ademais de soñar, facíamos unhas pequenas viaxes. Non, aquí non, exagerou a muller. Non, rosmaba indo cara a trastenda. Un silencio. Pasa para dentro, ordeou a muller aparecendo de novo toda apurada. Seguina, a orde non deixaba lugar a dúbidas, tampouco lle vía o problema, as casas de pedra seguían tendo aquel espírito acolledor onde me sentía a salvo. A ver como era o que dicías, dixo nerviosa diante do home que estaba facendo a comida. Pois dicíalle que facíamos unhas viaxes mandando xente fora. O home deixou o coitelo enriba da mesa, erguiuse e por fin prestoume atención. O futuro? Preguntou. E como faz? Expliqueille como facía, máis ou menos, tampouco era que o soubese. Extraordinario, dixo o home. Se o escoita Vigo dalle algo, dixo a muller. El está convencido de que ti dis que faz. É posible, pero ninguén sabe como facelo. Dos nosos, quero dicir, porque ti sabes, claro está. Pero nós non te coñecemos, dixo o home. É que ven do pasado, díxomo. Hai 30 anos, non? Explicoulle a muller. O home suspirou e mirou a muller indicándolle que se fixase un pouco. Esa pinta non é de hai 30 anos, sinaloulle. En realidade sí, pero non de 30 anos cara atrás, senón de 30 anos cara adiante, expliqueille. Os dous a un tempo colleron cada en súa cadeira e sentaron. Miráronme con asombro, incluso diría que fascinación. Pero, queres dicir que isto vai durar 30 anos? Preguntou a muller con desesperación. Isto exactamente non, hai varios cambios. Endurécese un pouco cos anos. Conteilles. E non lles dixen a crúa verdade porque vía a decepción caéndolles enriba dos ombreiros, pesándolles nas pálpebras. Non vale de nada, dixo por fin o home. Todo o que estamos facendo non vale de nada. Si que vale, consolei. Claro que vale. Nós non nacemos da nada. A min axudoume a xente a que axudastes vós. Pero isto vai seguir así 30 anos, dixo a muller afogando nun pozo de lama.